verán de moita actividade en Lousame. O Concello desenvolve o Concilia, o curso de natación ven de arrancar a Leisure Activities en inglés e os máis pequenos desfrutaron dunha nova edición do Verán Activo. E o 28 vivirá a festa do fin do verán. O Concello de Lousame está a contar con numerosas iniciativas pensadas para o desfrute dos máis pequenos e a conciliación familiar. En o inicio do verán, o municipio está a ser un fervedoiro de actividades e a Concelleira de Cultura, Xuventude e Servizos Sociais, Silvia Grafojó, desta como a gran acollida que están a ter un ano máis. Non paramos desde o primeiro día. Empezamos pois con cursos de natación na piscina. Como todos os anos están sendo pois hai moitísimos rapaces que se apuntan en cada horario da mañán. Despois pola tarde a piscina tamén todos os días pois está chea de xente, non? Sobre todo pois tanto de Lousame como de outros concellos, pois bueno, unha actividade que están tendo a xente por aquí pois que acude moito á piscina de Lousame. O Verán Activo 2026 tivo tamén unha gran afluencia de participantes. Este ano, unha vez máis, foi un auténtico éxito. Estamos moi contentos no Concello, pois recuperamos cousas que antes non tiñamos, non? Como, por exemplo, os viaxes á praia. Fomos todo o día á praia de Barraña, onde os rapaces disfrutaron de actividades como pádel surf, como kayak, bueno, deportes na auga, e a verdade é que lle encanta aos rapaces. O sea, somos conscientes de que lle encanta, tanto aos nenos como ás familias. Fomos a Cerceda, que iso é algo que nunca falla e sí que nos piden ano tras ano, e despois, como non, pois sobre todo actividades na piscina no entorno do polideportivo e, bueno, a verdade é que foi un éxito. Había 50 prazas e, bueno, como queremos dar cabida a todos os rapaces empadronados no Concello de Lousame, pois todos aqueles que solicitaron pois entraron no Verán Activo. O luns arrancou unha nova edición das Leisure Activities en inglés que se está a impartir no local social do Sanguiñal ata o venres. Hai moitísimos rapaces, eu funos a visitar o primer día e tamén, dende o Concello, pois metemos a todos os empadronados e como, bueno, nos agora o que queremos, sobre todo, é coller os rapaces empadronados no Concello. Neste caso, pois, abriuse o abanico para os non empadronados, entonces, bueno, tamén como había unhas prazas aí que sobraron, pois tamén entraron uns rapaces de outros concellos. Tamén, pois hai unha chea de cousas. Tamén, agora, o día 28 de agosto, vamoslle facer unha gran festa aos rapaces, que tamén é esperada todo o verán. Da que desfrutarán todos os participantes destas actividades, incluído o Concilia Verán, que arrancou en xullo e esténdese todo o mes de agosto. Estamos encantados con el porque hai moitísimos rapaces e o que me transmiten as familias é que están encantados. Eu, como tamén teño rapaces aí, teño a suerte, no, de ver todos os días as actividades que fan, os xogos que fan, e a verdade é que é unha gozada, porque o que facemos é sacar os rapaces das tablets, dos móviles e que están toda a mañán aí conectados, e o que están é recuperando xogos tradicionais que eu vexo no móvil, que me encanta ver xogos de antes, que facíamos antes, o típico e clásico Brillet, ou, no? Eso é para min como nai, e supoño que para todo o mundo do Concello, pois é unha gozada. Bueno, pois ese día 28 teremos a festa para todos estes rapaces. Tamén queremos que entren, como non, os do Verán Activo e esperemos que disfruten desa festa, dese fin de verán. Aínda que as actividades continúan en setembro coas festas de San Roquiño. Son xa, bueno, son moi famosas en todo a contorna, non só aquí en Lousame, e son moitísimos días de festa e eso será en setembro, eso sí que é o peche de verán. Que ademais fai un balance positivo de todas as actividades impulsadas polos seus departamentos ao longo do verán, e destacou o traballo dos técnicos municipais que fan posible que estas iniciativas poidan desenvolverse con normalidade.